sustrato poderoso que ven de lonxe, de moi lonxe, e que neses 40 anos de dictadura floreou de un modo vizoso a máis non poder, non? Nas mans da Igrexa Católica en quen se puso o ensino para ser os detentadores e vixiantes da moralidade pública para modelar a socialización das mulleres para que acatásemos a autoridade masculina e a nosa propia subordinación. As lesbianas non existen, non se lles leva a xuicio, non se lles sanciona penalmente. Por qué? Porque o que se trata é de que non se poña o foco nelas. Non existen, non hai. Non vaya a ser que alguén se anime porque dice ai, hai unha referencia, oi, mira, hai. É o que é funcional a un réximen que pretende e que encumbra un modelo de muller único e exclusivo, que é a desposa e nai, e o máis disfuncional a eso é a muller lésbica. Non se lle recoñece ás mulleres a posibilidad de elexir opciones sexuais autónomas, aunque estas se reproban, caso da prostitución, se reproban, se castiga, se sanciona penalmente, se encarcera, pero existe. Entendamos que as cousas non xurden da noite para a mañán. Para as lesbianas era dificilísimo decir aquí estamos, era dificilísimo, non sei se sodes quen de imaginar o que eso significaba en aquel entonces e que, aínda que hoxe ten cambiado moito, aínda sigue sendo un problema moi difícil.